Hoxe queremos mostrarlles unha nova entrega de libros de cine, esta vez protagonizada pola conmovedora e dramática historia de Ana Frank, un libro autobiográfico que foi ademais levado á gran pantalla, resultando ser todo un éxito. Ana foi unha rapaza xudía alemana mundialmente coñecida grazas ao diario de Ana Frank, a edición en forma de libro do seu diario íntimo, onde deixou constancia dos case 2 anos e medio que pasou ocultándose coa súa familia e 4 persoas máis dos nazis en Ámsterdam durante a Segunda Guerra Mundial. Finalmente a súa familia foi capturada e levada a distintos campos de concentración alemáns. O único supervivente foi o seu pai. Ana foi enviada ao campo de concentración nazi de Auschwitz o 2 de setembro de 1944, 3 anos máis tarde morría de tifus. Ana Frank é sen dúbida o personaxe histórico que máis contribuíu a mantener vivo o triste recordo do Holocausto nazi, unha das maiores atrocidades da historia, axudándonos a coñecer os horrores daquela época en toda a súa dimensión e crueza. A película, que está dirixida por Robert Dolgen e chegou ao cine en 2001, conta como Ana Frank, con só 13 anos, escribe o seu estremecedor diario, un testemunho único na súa xeración sobre o horror e a barbarie nazi e sobre os sentimentos e as experiencias da propia rapaza. Sen dúbida unha obra que reflexa a loita, a superación e o afán de non rendirse xa máis. A película mostra tamén a unha Ana alegre e popular antes da guerra e as valentes persoas que arriscaron a súa vida para protexerla. Cando comenzou a guerra, Ana Frank era tan só unha nena pequena, pero cando rematou era voz dunha xeración, unha rapaza normal que morreu en circunstancias extraordinarias, converténdose desta maneira nun símbolo de paz en todo o mundo. O diario persoal foi encontrado por uns amigos, gardado e publicado por primeira vez en 1947. Nel, Ana narra os seus temores e sentimentos, cunha madurez moi pouco habitual dunha nena de tan só 13 anos. O diario foi traducido a máis de 60 idiomas e levado á pequena e á gran pantalla en máis dunha ocasión. Ao día de hoxe pódese dicir que Ana Frank é o reflexo da loita, da madurez e da paz.